delegado del Gobierno, consellera de Economía e Industria, consellero de Medio Rural y demás asistentes. Buenos días a todos. Nos encontramos hoy aquí para hablar de una emisión industrial del sector agroalimentario, dentro del plan de recuperación, transformación y transición. La digitalización, la sostenibilidad y el talento son fundamentales. Dinamizada por Fusaga, que creada en el año 2021 ha permitido impulsar 10 proyectos donde 9 empresas han sido participadas en estos proyectos, entre los cuales Smartphone Milling es sin duda en la primera línea. Todas ellas socias de Fusaga. Causa Azul, Keizuba, Queixerías Prestes, la comunicación y el trabajo conjunto entre todas las partes involucradas. La consultora fábrica, la innovación en la fabricación mediante sensórica y la recuperación de nutrientes forman parte del consorcio. Además, en la jornada de hoy tendremos la oportunidad de aproximarnos al nacional y europeo. Para hacer la jornada, en este Paso Café, contaremos con Gabriel a través de la convocatoria de Aperta Alimentario y gracias a su respaldo de Smartphone hace posible que trabajando mano a mano. Bos días a todos e a todas. Hoxe, nesta sala de Cultura de Educación da Universidade de Santiago, a implicación da Universidade de Vigo e o Centro Tecnolóxico de Galicia. Un verdadeiro que mitiguen o cambio climático, en consonancia cos obxectivos da Agenda 2030. O Goberno que represento mostrase sempre favorable e o vosso... Preséntase un proxecto que ten moitísimo traballo detrás, moito traballo técnico, moito apoio económico, efectivamente, do PERTE agroalimentario, moita implicación de todas as administracións, falaba tamén do apoio decidido da Xunta de Galicia a través do IGAPE e, en definitiva, de esforzos compartidos para pegar un salto fundamental. O sector primario, que tantas veces se asocia o tradicional, que está moi ben, pero que, ao mesmo tempo, ten que modernizarse para non perder trens que outros van coller. Por lo tanto, este nome un pouco difícil de pronunciar a primeira vista, o Smartphone Milk, encerra moitas cousas dentro deste acrónimo. Como decía, todo ese avance tecnolóxico, conectividade, trazabilidade, transparencia, novas tecnoloxías, todo o que permite modernizar un sector que non ten por que perder a súa tradición, pero que ese é un dos tesouros, un dos segredos, a conexión co natural, co que todo o mundo identifica como calidade, pero ao mesmo tempo aproveitar todas estas enormes posibilidades. E, ademais, este proxecto ten algo que a mí me parece moi salientable tamén, a diversidade. Hai varias comunidades autónomas, hai empresas de diferentes ámbitos territoriais, temáticos, está a universidade tamén, en definitiva. Creo que ningún lugar mellor que este para presentalo. Galicia representa, en canto ao noso sector primario, en canto ao noso sector lácteo, unhas porcentaxes en cantidade e en calidade importantísimas, tamén toda a cornisa cantábrica e todos os que, en definitiva, estades aquí representados. Por lo tanto, vamos cara adiante. Efectivamente, isto é unha boa mostra de que hai PERTEs que funcionan, que permean e que chegan, ou polo menos eso hai que intentar, a toda a cadea de valor interesada na súa consecución e no seu desenvolvemento. Por lo tanto, ahora o que toca é seguir traballando cara adiante, transformar en resultados todo o que ata agora se preparou e conseguir, insisto, que sin perder a esencia o noso sector primario en xeral, o noso sector lácteo en particular, non perda ningún dos trens do futuro. A alimentación de calidade, a alimentación aproveitando as novas tecnoloxías vai seguir sendo fundamental, pero cada vez máis o público, cada vez máis as comercializadoras, cada vez máis a sociedade en xeral vai buscar esa excelencia e agora está claro que a tecnoloxía proporciona gran parte dese valor engadido que todos estamos buscando. Por tanto, creo que no momento xusto
faise este proxecto e no momento xusto estamos todos aquí para presentarlo, para ampararlo e, por suposto, contade coa Xunta de Galicia como primeira interesada en que o sector primario galego, o potente sector primario galego, siga ocupando esas posicións de cabeza que nos interesan e que nos corresponden. Moitísimas gracias.